Que tal? Moi boa noite, un saúdo xa deste mércores 8 de abril, seguimos avanzando neste xa cuarto mes do ano e tamén nesta terceira xornada da semana temos a información local para chegarse nunha nova noite dende a televisión local. Comezamos hoxe falando de obras no rural. Falamos concretamente de mellora do firme, falamos de as Gallidoiras e de Paipaz, son os lugares sobre os que se vai actuar. Benvidos e benvidas. O Concello de As Pontes vende a aprobar o expedente de licitación das obras de reparación e mellora do firme en Paipaz e as Gallidoiras, cun orzamento total de 66.579,07 euros. A actuación desenvolverase en varios puntos, situados exactamente en 2 núcleos rurais do noso municipio, concretamente para ubicarnos nas parroquias de Ribadeume e San Pedro de Eume. O obxectivo principal destas obras é mellorar o estado dos camiños tanto a nivel superficial como estrutural, coa fin de garantir unha maior comodidade e seguridade para a veciñanza. Os traballos previstos inclúen, en primeiro lugar, actuacións de limpeza e acondicionamento, como barrido das superficies e a limpeza das marxes. Tamén se levarán a cabo intervencións nos entronques coas estradas existentes, onde se fresará ou demolerá o firme actual, para asegurar así unha correcta unión cos novos pavimentos. Nas zonas máis deterioradas, realizarase unha regularización previa do firme e procederase á reparación de fochas, co obxectivo de preparar a superficie para a nova capa de rodaxe. O afirmado dos camiños consistirá na extensión dunha capa de 5 centímetros de mestura bituminosa que permitirá mellorar notablemente a resistencia e a durabilidade do pavimento. Ademais, aplicarase un rego de adherencia para garantir unha correcta unión entre o firme existente e o novo. Por último, o proxecto inclúe a renovación da sinalización horizontal coa pintura de liñas de bordo nos tramos actuados, así como a colocación dos sinais de parada, os stops nas interseccións e correspondentes, marcadas no pavimento. Con esta intervención, o Concello das Pontes continúa a avanzar na mellora das infraestruturas viarias no rural, contribuindo a reforzar a seguridade e a calidade de vida da veciñanza. Onte comezaba unha nova edición do Clube de Saúde e unha iniciativa que temos en As Pontes a través da Asociación contra o Cancro e que se vai desenvolver todas as semanas. Onte botaban dar unha nova edición do Clube de Saúde. A de onte era a primeira das sesións programadas sempre dunha hora de duración e que serán semanais, desenvolvéndose cada martes no Centro de Saúde das Pontes, da man do equipo de profesionais especializados e persoas voluntarias. O Concello das Pontes e a Asociación Española contra o Cancro puñan en marcha este clube para mellorar a saúde integral das persoas afectadas por esta enfermidade, familiares e superviventes. A iniciativa reanudada onte nas instalacións do Centro de Saúde, logo da experiencia do ano pasado, ten como obxectivo facilitar o acceso a recursos de saúde integral a pacientes e coidadores. ¿Qué queremos de los participantes? Que sean personas que estén interesados en mejorar su salud, cambiar algún hábito que no, a lo mejor no es el correcto, no, y podamos intentar que mejore eso dentro de lo posible de cada persona, ¿no? Vale, los objetivos de este club son crear un espacio de salud. Son conceptos muy básicos, que el año pasado a algunas les gustaba, otras no, porque no aportan a lo mejor, son muy básicos, son cosas del día a día. Pero tampoco venimos aquí a abrir una enciclopedia, venimos a compartir, bueno, lo que le puede aportar una, a lo mejor a la otra le viene bien, lo que a una le hace mal, a la otra le puede hacer. Entonces venimos un poco, no a darnos opiniones ni a mí lo que me hace bien, pero sí a tener un espacio donde poder hablar de lo nuestro, siempre y cuando pues no nos desviemos a cosas que no vienen un poco parte del taller, ¿vale? Reforzar y crear hábitos saludables, por eso de los talleres que vamos a hablar ahora, y bueno, poner todo lo posible de nuestra parte, ¿no? Tanto de la mía como de la vuestra, que sea lo más dinámico posible, lo más entretenido y que nos aporte a todos. Vale, ¿qué es el club? Hay talleres prácticos, son actividades no clínicas, que el año pasado decían, no, es que a mí me gustaría poder contar sobre muchos, aquí algunos tienen o tuvieron una enfermedad y otros son cuidadores. Esto no son unas terapias, ¿no? Aquí no vamos a hablar ni de enfermedad, ni de patologías, ni de... Vale, aquí es un club, es para hablar de los hábitos saludables, como son los talleres, el social, el físico y el emocional, que los vamos a hablar ahora. ¿Y qué es? Un descanso del problema. Un espacio fuera que ayuda a mejorar esto que nos está a lo mejor todos los días ahí, pero no
Claro, no voy a decir, es que yo cuando tuve, porque lo que a lo mejor a final hizo bien, a la otra final le sentó fatal. Entonces aquí compartimos espacio y momentos, pero vamos a evitar un poquito olvidarnos de ese rum-rum, ¿no? Quedaba así constituído un espazo no que as persoas enfermas e coidadoras compartirán experiencias a marxe de temas que xa tratan cos seus equipos médicos. Un entorno no que socializar, empatizar e compartir experiencias propias con outros veciños e veciñas que están a pasar pola mesma situación. O Clube de Saúde permite abordar a enfermidade dende outros puntos de vista máis aló dos médicos e farmacolóxicos, traballando tamén en nutrición, en pautas de exercicio físico ou en ferramentas para fomentar unha boa saúde mental entre as persoas que sofren esta doenza. Aquí somos ben coñecedores do excepcional traballo que se fai dende a Escola Municipal de Baile. Ademais, temos esas citas fixas, tanto en fin de curso como en Nadal, pero todos os anos han tamén a mostrar a súa arte. Este ano van a Coruña, van o Venres e van o Colón. Unha das escolas municipais de cultura, nomeadamente a de danza, volverá a sair a mostrar o seu traballo, desta vez o destino será a capital provincial, a Coruña. O Venres, día 10, a Escola Municipal de Danza achegará ao escenario do Teatro Colón a súa última produción, Jotan, a cidade do Joker. Está inspirada precisamente no universo do personaxe de Batman, o Joker. O espectáculo transporta ao público a unha cidade onde cada esquina garda misterio e cada sombra agocha unha historia. A montaxe combina danza clásica e baile moderno, rendendo homenaxe tanto ao cómic como as adaptacións cinematográficas máis clásicas do personaxe. Jotan presentárase xa anteriormente aquí nas Pontes, na súa casa nos meses de xuño, co peche da escola e en decembro coa gala de Nadal, acadando unha excelente resposta do público. A escenografía, a iluminación e o son crea un espazo inmersivo no que cada xesto, cada movimento, busca mergullar a audiencia nunha experiencia cargada de emoción e de tensión. A colabora, ademais de teatro o catre, reforza o carácter multidisciplinar desta produción. A escola dirixida por Jaime Pablo Díaz volve facer, tamén, neste caso posible, un espectáculo máis que a imaginación cobre vida. Profesorado, persoal técnico, alumnado e familias traballan de xeito conxunto para que estas funcións anuais deveñan sempre nunha experiencia colectiva. Unha invitación a explorar, sentir e emocionarse nun universo onde a creatividade e a paixón se atopan. Cada tempada máis de 130 alumnas e alumnos levan o nome de As Pontes a un escenario como Teatro Colón desta vez e outros destinos en anos precedentes. Un espectáculo que reflicte o talento, o esforzo e a dedicación dunha escola que non só salienta polo seu nivel artístico, senón tamén polos valores de compromiso e participación que transmite. Actualmente a Escola Municipal de Danza conta con máis de 200 alumnas e alumnos, con idades que van dende os 5 anos e ata os máis de 60. E salienta polo seu alto nivel artístico e o compromiso do alumnado e do equipo docente. O grupo que participará nesta función está formado por máis de 100 bailaríns e bailarinas de entre 10 e 60 anos, como dicíamos, dende a Escola Municipal de Danza e Baile Moderno, suliñou esa importancia formativa e inclusiva da escola e de que o alumnado teña a oportunidade de actuar en distintos escenarios. Actuar fora da escola, diante nos públicos, permite ao alumnado tamén medrar, experimentar e amosar o seu talento, ao mesmo tempo que reforza a conexión coa comunidade. Dende a Concellería de Cultura, que é o departamento responsable desta iniciativa, incídese na relevancia desta actividade, salientando que iniciativas como esta contribúen a dar visibilidade ao traballo da Escola Municipal de Danza e a reforzar a proxección cultural do municipio en Galiza. As persoas interesadas en asistir poden retirar as invitacións que son gratuitas na páxina web do Teatro Colón, que é teatrocolon.es. Logo hai que ir a /entradas. Na páxina de Teatro Colón atoparedes ese enlace. Hai que asegurarse así un lugar neste espectáculo que é inmersivo, como decíamos, e absolutamente emocionante. De todos e de todas son coñecidas as carencias que temos canto a saúde pública en As Pontes, canto a dotación do PAC, aí seguen as reclamacións, e desta vez vai ser un grupo parlamentar, o do PSDG-PSOE, o que vai levar unha demanda polo servizo de pediatría ata o Parlamento galego. O Grupo Parlamentario Autonómico do PSDG vai levar ao Pleno do Parlamento galego unha denuncia pola situación do servizo de pediatría no Centro de Saúde da nosa vila.
elevará unha exixencia dunha solución inmediata por parte da Xunta de Galicia e reclamará que se garanta de xeito urxente a cobertura completa, estable e permanente das dúas prazas estruturais de pediatría que corresponden a este centro sanitario. A iniciativa registrada no Parlamento establece que o servizo de pediatría é un servizo fundamental e básico dentro do noso servizo de saúde para garantir o acceso á sanidade pública de todos os nenos e nenas desta vila. E debe ofertarse dun xeito estable e permanente. Lamentan que siga sen dotarse a PAC dese pediatra que cubre esa vacante, xa que a persoa que hai non está todos os días. Unha situación que provoca unha atención claramente insuficiente para a poboación infantil de As Pontes. Os socialistas denuncian que a dotación actual de pediatría do Centro de Saúde de As Pontes non resposta á necesidades reais da poboación, ou existir unha praza sen cubrir de xeito completo, e non estar garantido que a segunda conte con presenza diaria e permanente. Por iso, o PSDG exixe á Xunta que adote de inmediato as medidas organizativas e de planificación necesarias para cubrir a vacante exixente e completar o servizo, garantindo unha atención pediátrica diaria continuada de calidade para todos os nenos e nenas de As Pontes. Os socialistas consideran que non se pode seguir tolerando que un servizo esencial da sanidade pública funcione de xeito parcial e insuficiente, deixando as familias sen a resposta asistencial que merecen. A semana pasada adiantábamos que tiñamos xa cartel para a roita turística de ACAP. Como nos queda unha semana para participar nesa roita turística en automóvil, imos falar un pouco dos pormenores desta proba por se alguén aínda quer notarse. Lembramos ademais que temos ata o mércores da semana que ven, aunque a proba é o sábado da semana que ven. O Automóvil Club As Pontes organiza para o sábado da semana que ven, día 18, a 10ª roita turística Vila de As Pontes, puntuable ademais para Open Rutas Turísticas Ferrolterra 2026. Un evento automobilístico recreativo que non competitivo, no que poden participar todo tipo de coches, tanto actuais como clásicos, que terán que seguir as indicacións da organización plasmadas nun rutrómetro no que xa se indica ahora a que teñen que pasar por os puntos sinalados e respetando en todo momento as normas de circulación. Mismo puntúa ir adiantado que ir atrasado. Hai que tratar de chegar no momento máis cercano ao tempo que se marca. E ademais, dentro do percorrido, preparamos probas. Normalmente, para esta edición, temos unhas probas fotográficas, co cal, a parte de ir conducindo, hai que ir atento a ver onde é esa foto específica que nos solicitamos que fagan. E cada foto, cada proba que se presente, resta puntos tamén. Todo isto co tráfico aberto. Hai que respetar as normas de tráfico, as velocidades e calquer incidente que haxa. Por ir na ruta non me dá prioridade sobre naide. A roita deseñada polo Clube Pontés terá un percorrido total de 110 kilómetros. Aproximadamente 600 kilómetros van divididos en 3 seccións, entre as cales tamén se fará un pequeno descanso. O remate, a xente que participe, que os acompañe e que se anote, poderá disfrutar dunha cea de confraternidade. As inscripcións da roita turística, que cumpre unha década este ano, están abertas aínda ata o vindeiro mércores día 15. De feito, adiantábase un día máis, do 14 ao 15. Sí, ata o mércoles incluso. Ata o mércoles incluso. Sí, poderíamos admitir algunha inscripción máis. Nós con 30-35 estaríamos conformes, que é a media que temos normalmente. Sí, nos gustaría ter máis. A primeira edición chegáramos a 60. Houbera moita aceptación. E desde aquí, pois eso, chamar a veciñanza ao que queira participar, que non é difícil e que vai pasar ben. O prezo de inscripción é de 70 euros para piloto e copiloto con dereito a cea en fin de roita e de 40 euros se non se queda a cea. Tamén se oferta a posibilidade de que acudan acompañantes a cea cun custo de 35 euros, aunque para iso deberán anotarse previamente no formulario de inscripción xunto xa co piloto e o copiloto. A cea comezará ás 10 da noite e o remate procederás a entrega de premios. O mesmo sábado 18 ao mediodía farase a entrega de dorsais e de máis documentación na cervexería O Colador a partir das 2:30. Hora media de antes da saída do primeiro vehículo e que está fixada para as 4 da tarde. A saída, malo parque pechado, estarán situados na rúa 8 de marzo, a carón da estación de autobuses. Na cita desta xa clásica proba haberá trofeo para os 3 primeiros clasificados. O primeiro equipo femenino e o trofeo Gurbersindo Calvo para o equipo máis.
E máis actividades vencelladas ao motor, porque outra asociación do motor de As Pontes, agora de dúas rodas, o Carajotín, tamén anunciou xa a súa quedada para este verán. E xa temos data para a quedada moteira deste ano do Carajotín. A Asociación Motorista Pontesa fixou a data do 4 de xullo para a súa quedada anual. Xa se pode reservar praza ata o vindeiro día 28 de xuño para un evento que volve ser moi participativo. Incluirá unha roita logo da xuntanza da mañá, a comida e a cea. Ademais, haberá pinchos aperitivo antes de xantar. No eido do espectáculo que acompaña este encontro programáronse exhibicións para a tarde e unha festa moteira con sorteo de agasallos para a noite. A ubicación desta xa cuarta edición da quedada monteira do Carajotín será na rúa do 8 de marzo. As Pontes tamén vai chegar o documental que nos fala da importancia da lectura, concretamente A rebelión da lectura é o título dese documental, no que se nos conta unha experiencia que está a ir por varios concellos da provincia e aquí, ademais, como cadra con esa conmemoración do Día do Libro que é o 23, teremos xusto o día seguinte, o día 24. A xira do documental A rebelión da lectura terá As Pontes como unha das súas paradas. E será ademais o día 24, o seguinte á festividade do Día do Libro. É que co gallo do 23 de abril, Día do Libro, desenvolves unha programación específica que inclúe a proxección do documental A rebelión da lectura, acompañada de coloquio coas súas directoras Asun Losada e Alma Alonso. A actividade chega da man da Deputación a diferentes concellos ao longo do mes. Na nosa vila temos unha desas citas coa fin de promover unha reflexión sobre o papel da lectura e das bibliotecas como espazos de encontro e de dinamización cultural. A rebelión da lectura é un documental que profunda nos 20 anos de historia da Asociación Espazo Lectura. Dende a súa fundación aló polo ano 2006 no Valmiñor, este colectivo traballou de xeito constante no activismo cultural e o fomento da lectura en galego. Unha traxectoria que agora se recolle nesta peza audiovisual duns 90 minutos de duración. Tralo visionado, celebrarás un coloquio coas directoras para conversar sobre ese ecosistema lector que foron construindo co apoio do voluntariado e que define a lectura como unha ferramenta de rebelión persoal e social. Esta oferta cultural suma a outras iniciativas que abranguen a música, o audiovisual e a promoción da lectura, co obxectivo de achegar a cultura á cidadanía e favorecer o acceso en todo o territorio. Entre as propostas no noso municipio tamén temos o concerto dedicado a Marcial de la Adaliz, no bicentenario do seu nacemento. Onte mesmo ainda falábamos de que baixo o título Marcial de Adaliz, piano a 4 mans, o dúo Escaramouche, integrado por Javier Ares e Jorge Briones, interpretará a integral da súa obra para esta formación. Será, lembremos, o día 27 no Conservatorio de Música. Foi todo por hoxe, foi todo por este mércores, mañá é xoves e mañá volvemos, quedamos, se queredes, aquí, na televisión local e nos informativos diarios. Grazas, de cá mañá, boa noite e bo descanso.